Bos días, Galicia. Comezamos outro día máis na mostra do Encaixe de Camariñas. Pois así comezaba o desfile do ano pasado e este como que nos está tocando vivir a mostra de unha maneira un pouco diferente. Quizáis o non poder estar aí compartindo estes momentos de expectación previa a cada desfile, non saír e dar unha volta polos stands, non sei, non estar vivindo realmente o que solemos facer ao longo desta semana como que me está resultando un pouco extraño. Pero, sin embargo, me está facendo valorar ou todavía máis o significado que ten a mostra do Encaixe de Camariñas. Sempre me chamou moito a atención da xente, a maneira que ten de acoller, de facer comunidade. E con todo isto que está pasando e a maneira co que están enfrentando é como que é máis evidente todavía. Así que nada, que esta mostra rara funcione como un impulso para ir a por todas o ano que ven, a polo 30 aniversario, porque si xa cos preparativos de un ano a mostra é o que é, cos preparativos de dous e con todas estas ganas acumuladas é que non mo perdo. Así que forza, ánimo, o que sí me gustaría é rematar este vídeo como se rematan os desfiles, que é con un aplauso, solo que este vai para vós.